Francesc, què fas? Què és? Isto foi por casualidade, como da penicilina, non sabes? Un día vin que os gatos comían uns graos de café e logo botábanos enteiros. E como eu non son de tirar nada, collín os graos, laveinos e boteillos solo con café. E esa remesa, miña nai, é unha vida probar a cousa ao paso. Que sabor, sabes, máis torrado, como composo. Claro, o problema é que para facer 2000 botellas farían falta 400 gatos. 300 son dos persas que andan máis de 20. Non sei se me entendes. Ti que dís? Están preñado.